que creo que abordamos cuestións que son moi relevantes para o sector. Quedamos na constitución inmediata de varios grupos de traballo e cuestións que desde logo para o Sindicato Labrego Galego nos parecen básicas. Unha delas é todo o tema da base territorial das explotacións, porque nos parece que é unha cuestión moi importante que as explotacións poidan dispoñer de base territorial para ter tamén uns costes de produción axeitadas e poder sair para adiante. Entón, isto para nós é unha decisión moi importante e esperamos que, como se vai materializando. Outra cuestión moi relevante é o compromiso de avanzar no precio do leite para chegar a que se cubran os costes de produción nas explotacións, que para nós isto é unha necesidade imperiosa e así lle trasladamos tamén ao presidente. Tamén falamos da necesidade de crear un marco legislativo e traballar, neste momento está establecido, que non se pode vender por debaixo dos costos de produción, pero sí que temos unha práctica na que ao final se construe un precio para a parte produtora que é venta a perdas. É unha cuestión bastante difícil, pero nós pensamos que esta cuestión enrevesada que ten que estar moi clara, que a construción do precio na cadena ten que partir do que costan os costes de produción, das subidas e despois ir integrando a parte da industria e da distribución para a construción dese precio final. E pensamos que aí a proposta de traballar nesa dirección, igual que traballar no tema de ver como se aborda a cuestión dos impactos que hai hoxe nas explotacións, ver como se traballa toda a cuestión, incluso do funcionamento das propias prácticas industriales e de todo o sector, que son cuestións que nos parece que son moi interesantes e que vamos ver como se ponen en marcha e como se levan adiante neste próximo tempo. Entón, nos, desde logo, parecenos que é un punto de partida moi importante, pero insistimos que é moi urxente que se vexan os prazos e as medidas concretas e isto non se pode demorar. Nos, entón, esta proposta de traballar e concretar con carácter inmediato estas cuestións que parecenos unha proposta importante, pero que se ten que materializar en medidas concretas xa. Que prazos marcáis? Hai algún prazo marcado? Que nos para o tema do prezo que estamos sin prazo. Quer dizer, realmente no tema do prezo a xente está vendendo por debaixo, está vendendo sin poder sobrevivir, non? E parecenos que hai cuestións que tenen que ser inmediatas. Nós non podemos seguir entender que pode haber un diferencial de cobrar menos aquí que en ninguna parte do Estado ou que en outros lugares. Esta é unha cuestión que eu creo que o presidente e a conselleira no seu discurso tamén fixeron fincapé nela. Entón, se todo o mundo identificamos, a resposta aquí ten que ser inmediata. En xaneiro, antes de que se aprobe a lei. En xaneiro, cando menos, ten que haber unha recuperación de precio inmediata. E despois, eu creo que hai un prazo medio, que hai cuestións moi interesantes para poder traballar. Non podemos seguir permitindo que a industria impoña unilateralmente os precios, son uns precios ruinosos. Pero iso pode ser a medio plazo. A xente nas explotacións hoxe non pode esperar un medio plazo. Hai unha cuestión xa para xaneiro, que é a recuperación de precios, que nos pensamos que ten que darse xa.